Por primeira vez na historia desta cidade, os mozos e mozas vigueses e viguesas que teñen sobradas aptitudes para o mundo da música, para o mundo das orquestras, van a poder disfrutar a partir mesmo de mañá de un campus musical que vai a reunir na nosa cidade o millorciño de profesores que teñen que ver co mundo das orquestas nas distintas facetas. Optamos desde o primeiro momento en facer unha orquestra e un coro juvenil fundamentalmente encamiñado na formación. E quixemos, ademais, que a aposta de largo desta orquestra fora tamén unha aposta importante de calidade. E por eso o primeiro encargo que eu lle fixen tanto a Roberto como a Diego era que queríamos que na aposta de largo desta xoven orquestra viguesa houbera un estreno mundial. E houbera un estreno mundial e ademais de un autor galego. E iso é o que vamos a poder escoitar, poder visualizar os vindeiros días 12 e 13